Aguiño repartirá unha tonelada de percebe na 26ª edición da popular festa gastronómica. Agárdase que pola localidade pasen preto de 5.000 persoas nun evento declarado de interese turístico de Galicia. A festa do percebe chega a Aguiño o 27 de xullo. A data escollida espérase que axude a que os percebeiros recoleten preto dunha tonelada deste crustáceo. Aínda que a organización non leva a conta dos visitantes, espérase que 5.000 persoas pasen por Aguiño durante a celebración. A festa comezará ás 12 da mañá no lugar de sempre, a lonxa de Aguiño. O que máis interesa neste caso, a festa do percebe este ano vai ser o 27 de xullo. Como dicimos sempre, pois non depende de nós e non depende das mareas. Vai a ser ás 12 da mañán, como sempre, no Porto, no que é na lonxa nosa, non? Como se fai desde a primeira festa que se fixo. A fecha, pois repetimos que sempre é polas mareas, porque só explicamos todos os anos para que a xente que non entende moito do tema, porque ven todo tipo de xente á nosa festa, para que vexa de que a nosa festa, pois, particularmente, pois é unha festa na que ao mesmo tempo de que todo percebe da Aguiño, pois temos que buscar unha marea para coller un mellor percebe posible e ao mesmo tempo, pois, xuntar esa tonelada aproximadamente que estamos xuntando cada ano. En canto á asistencia, o opósito aguiñense agarda repetir as cifras do ano anterior. No 2024 venderonse alrededor de 3.000 racións e, tendo en conta o reparto por persoa, calculan que pode oscilar entre os 5.000 e os 6.000 visitantes. É complicado saber, realmente non temos un aparato para poder medir eso, pero ¿Cuántas entradas se vendieron? As entradas van sobre 3.000 e pico, verdad, máis ou menos. Pero claro, moita xente ven unha ración para dous, incluso para tres. Hai outros que collen dúas para... Quero decir, hai bastante, eu botolle que ha de andar ao pé de 5.000 personas, máis ou menos. O Concello de Ribeira participa activamente facendo unha achega de 15.000 euros dende a titularidade de Mar para axudar ao desenvolvemento da festa. Desde a área que eu presido como concelleiro do Mar, fais un importe económico a cofradía de 15.000 euros para a axuda para que se poda comprar ese percebe de calidad, para que todos os veciños e veciñas que se acerquen e turistas podan probar ese percebe de Galicia. Estamos falando que vais a abrir que a zona de norte comprendida desde a Punta Falcoeira ata Basoñas. Todo o que é o litoral ese vai quedar aberto con petóns incluídos para coller ese percebe de calidad, porque Aguiño ten que quedar o nombre sempre alto na referencia do percebe. A festa do percebe de Aguiño suma este ano 27 edicións, gañando fama e asistentes a cada verán que pasa. Por iso, dende o goberno local e a confraría, buscaránse xeitos de desconxestionar as colas de agarda para obter as racións. Hay que darle también un impulso y es un día también especial. Sabemos que las colas son inmensas, ¿no, Patrón Mayor? Habrá que buscar también, de alguna manera, facilitar, que yo creo que a lo mejor nos puede dar una explicación ahora más adelante, de esa venta de entradas, porque yo creo que es un tema que habría que estudiar, porque a veces pues siempre nos suele coincidir. Aguiño siempre goza de buena climatología, pero siempre los días de la fiesta del percebe pues parece que el tiempo aún nos acompaña más.